Son Borxa Neira e isto é Mover os Marcos, o podcast sobre o territorio galego. Un recuncho audiovisual no que pretendemos dar a coñecer grandes cuestións sobre a nosa terra e tamén aspectos máis concretos e específicos sobre os que tamén paga a pena focarmos de vez en cando. En Mover os Marcos tentaremos poñer énfase na nosa xeografía, dar voz a diferentes persoas que teñen moito que contarnos sobre ela. En definitiva, tentaremos crear unha comunidade concienciada co valor que ten Galicia ou Galiza, como prefiramos chamala. Que mellor maneira de comezarmos este novo proxecto que falando dun concepto controvertido e recorrente tamén na nosa literatura académica, xeográfica e nos medios de comunicación. Este tema é o das comarcas. Un concepto, sen dúbida, que viviu un momento álxido nunha época nos anos 90. Igualmente, o tema das comarcas ven de antes, de bastante antes. E diso imos falar hoxe cun convidado, que é o noso primeiro convidado, que xa o temos connosco. Ele é Alejandro Otero Varela, que sabe moito deste tema. Alejandro, benvido e moitas grazas por inaugurar este espazo de Mover os Marcos. Nada, grazas a ti, Borxa, polo convite. Eu encantado de participar e de aportar humildemente pois o pouquiño que sei, porque tampouco é tanto, sobre as comarcas, e nada, desexarche, por suposto, que neste esta nova actividade que estás emprendendo, que pinta que é moi interesante, desexarche sorte, que seguro que vas ter. Esperemos que sí, o gallá que dure moito. Alejandro Otero Varela, para quen non o saiba, é xeógrafo, doutor en xeografía, profesor no Departamento de Xeografía da USC, en Santiago de Compostela. No ano 2023 publicache unha tese de doutoramento chamada Historia da División Comarcal de Galicia. Nela faz unha investigación sobre como se desenvolveu o debate dos anos 90 sobre o tema das comarcas. Tamén expós e explicas as diferentes visións que houbo ao longo da historia sobre o tema comarcal. Xa o propio título da tese xa nos dá unha idea de que o tema das comarcas leva tempo entre nós. Desde cando dirías que podemos falar dunha Galicia comarcal? Ben, gracias por presentar o tema. Efectivamente, eu fixen unha tese sobre a historia da división comarcal. Pois porque o meu obxectivo, a miña inquietude era saber desde cando podemos falar de comarcas, non? A comarca é algo moi reivindicado aínda na actualidade, pero sempre hai un pouco esa cuestión de desde cando se poden falar das comarcas e como foi evolucionando a cuestión das comarcas até a actualidade, non? Entón, pois, eso foi o que o obxecto de estudo da miña tese. O noso obxectivo era un pouco facer esa reconstrucción da historia da división comarcal de Galicia, neste caso. É unha pregunta bastante complexa e, de feito, foi un pouco conflictiva na miña tese, non saber donde comezar esta historia, non? É certo que hai achegas que nos invitan a falar en Galicia de espazos comarcais desde moi atrás no tempo, non? Compañeiros desta facultade de historia, pois ocorrense nos nombres de non sei, de Mariña Bermúdez, que estudia historia medieval, ou de Rodrigo Pousa, Rubén Castro Redondo, de historia moderna, que traballaron en ámbitos de escala comarcal nos seus períodos históricos, non? Das antigas xurisdiccións, os antigos territorios, pois desa escala comarcal. En calquer caso, eu creo que a min como xeógrafo esa cuestión xa me quedaba un pouquiño atrás, non? Un pouquiño lonxe desde o que eu podía aportar, non? Entón, na miña investigación decidimos, xunto con o meu director de tese, pois que empezase a nosa historia co nacemento do Estado liberal. Co nacemento do Estado liberal español, que é o momento no que tamén se asentan outras dúas divisións que son as que temos na actualidade, que son as provincias e os concellos, e o nacemento do Estado liberal español nas primeiras décadas do século XIX o que fai tamén é crear unha terceira división, que son os partidos xudiciais, e que queiramos ou non terá unha trascendencia fundamental no que será a configuración dos espazos comarcais.
porque por primeira vez achegan uns límites definidos e crean uns ámbitos territoriais de escala comarcal que serán os que posteriormente se irán asentando. En calquer caso, é certo, os partidos judiciais non se crearon da nada, como si isto fora un mapa sobre o que debuxar, non. Había uns espazos sobre todo recoñecidos no ámbito socioeconómico, de relación social, había uns lugares de feira e mercado que recollían esa poboación circundante, non? Que poderían ser unha especie de comarcas funcionais, que estaban funcionando e que moi habilmente os creadores, os teóricos do mapa xudicial galego, entre os que destaca un pouco a figura xa de Domingo Fontán, pois souperon ver eses espazos e crear, debuxar os partidos judiciais que serán o xerme, o primeiro xerme, baixo o meu punto de vista, do que serán as actuais comarcas. Ese sería o meu punto de partida. Sí, porque xusto falaches deses partidos xudiciais que foron importantísimos na adopción desta escala comarcal. Ponnos algún exemplo, explícanos un pouco brevemente en que se notou iso. Sí, isto é moi sinxelo. Tú no momento no que creas unha división, no que creas unhas cartografías, uns mapas e os pos a circular, os proxectas nas escolas, os proxectas nos medios de comunicación, creas cartografías e as reproduces e vai chegando a xente vai asumindo todo eso que vai vendo. De feito, a xente asume moito máis o que ve nun mapa que o que está escrito nun texto. O que está escrito no texto moitas veces non chega tanto a xente como o que é visual. E a xente, ao ver eses mapas, comezou a identificarse cos seus partidos judiciais, non? É habitual en textos pretéritos, non? Bueno, posteriores ao nacemento do Estado Liberal Español, que en moitas escrituras identificase a xente, mesmo os territorios, non? Como fulanito tal do municipio de tal, partido judicial de tal. Digamos que empezou a haber unha consciencia, a xente empezou a asumir os partidos judiciais e que iramos ou non, eso logo tuvo o seu traspase ao debuxo do mapa comarcal. Sí, sí, sí. Ademais, aínda que non se lles chamaba de comarcas, eran partidos xudiciais, de algunha maneira actuaban como comarcas. O termo comarca igualmente estivo presente ao longo dos séculos, podemos dicilo así, falar en séculos, mas o significado do termo comarca foi variando co paso do tempo. Non era o mesmo a comarca hai 200 anos ou 300 que o que entendemos hoxe como comarca. Cal foi esa evolución do significado e por que hai estes diferentes significados ao longo do tempo? É correcto. O significado do termo comarca foi variando ao longo do tempo, como tú ben dixeches, Borja. En tempos máis pretéritos, en Galicia, o termo comarca usábase sobre todo como ferramenta para describir o territorio. Non tal parte de Galicia podemos ver comarcas que solían coincidir sobre todo con vales fluviais, con mesetas chairas un pouquinho así tamén elevadas, con zonas costeiras en torno ás rías, non? Digamos que era unha ferramenta para describir xeográficamente o territorio, non? E ese significado que podemos ver case inicialmente foi variando logo co tempo, non? Xa entrado o século XIX, pois víamos que a comarca adquiría xa uns matices de ente local, en Galicia non, pero noutras partes do territorio español sí, o caso de Cataluña, non? E moitas máis significados, pois por exemplo, como ámbito para a xestión do territorio, para a ordenación do territorio, tamén como ámbito para o desenvolvemento local, por exemplo, os GDRs, os GALs, que xestionan fondos europeos de desenvolvemento rural, seguen unha escala comarcal, non? Tamén como ferramenta ao servicio ideolóxicos dos diferentes entes políticos, non? Ao final o partido xudicial de escala comarcal converteuse nunha ferramenta do Estado-Nación español para administrar e xestionar o territorio moito mellor. E igualmente os nacionalismos periféricos, entre eles o galego, asumiron a comarca ao servizo dos seus intereses de organizar o territorio pois dunha maneira particular e diferente á do Estado-Nación español, non? Por tanto, vemos multitude de significados, non?
Outro significado que tampouco se me debe esquecer é tamén entender a comarca como un ámbito de identificación social, non? A comarca tamén foi asumindo ese significado, moita xente é capaz de identificarse tanto na actualidade como no pasado con ámbitos que transcenden, que van alén da súa parroquia e do seu concello, que non chegan a ser a provincia, e eses ámbitos son as comarcas. Sí, como espazos, digamos, de reunión, non? Entre as xentes de diferentes parroquias, por dicilo de algunha maneira, non? Sí, sí, sí. Falaches antes, citaches Cataluña, cal foi a influencia das investigacións ou do interese que había en Cataluña sobre as comarcas? De que maneira influiu en nós? Porque alá sempre é como que nós fomos sempre un pouco a rebufo, se me permite a expresión, un pouco a rebufo do que se fixo alá, dos estudos que fixeron xeógrafos cataláns. Como influíron eles en nós? Pois esa é unha pregunta moi interesante, agradezoche que a formules, o que acabas de decir é totalmente certo, fomos un pouco a rebufo, copioche a expresión, do que foi a división comarcal, non? Isto explícase do seguinte xeito. Ao final, todos os nacionalismos periféricos que hai en España, en particular o galego e o catalán, non? Buscan un xeito de organizar os seus territorios internamente que sexa distinto ao do Estado ao que pertencen, non? E se o Estado-nación español di que o territorio se ten que organizar en provincias e concellos, que son as dúas divisións, a pedra angular do Estado-nación español, o nacionalismo catalán e o nacionalismo galego buscan un tipo de organización distinta, non propia dos seus territorios e distinta da do Estado-nación español, buscan ser algo distinto. En Cataluña pois xeraron as comarcas, tamén as veguerías, e en Galicia tiñamos as parroquias e tamén tiñamos as comarcas. E digamos que o tema comarcal en Galicia, se ben existía, repito, pois nesta cuestión, por exemplo, desde o punto de vista socioeconómico, os centros de feira e mercado, non? É certo que en Cataluña xa había unha tradición moito máis traballada en cuanto ao tema comarcal, non? Xa desde o tránsito entre o século XVI e XVII xa podemos atopar en Cataluña listaxes de comarcas do territorio catalán, eso en Galicia non aconteceu hasta hai nada, hasta o século pasado. Pero o feito de que Cataluña falase de comarcas e o nacionalismo galego, pois de algún xeito, iba copiando o que eles iban falando e tamén comezaron a falar de comarcas. Tamén desacertadamente, pero foi un pouquiño esa dicotomía, non? Cada nacionalismo buscaba organizar o territorio dun xeito distinto. En este caso, o nacionalismo galego foi copiando o catalán nese intento de implantar as comarcas como división propia de Galicia e diferente da do Estado-nación español. Sí, ao final entendo que se facía tamén cunha vontade, digamos, de diferenciación con respecto aos poderes centrais, non? Tamén hai unha componente política, digamos, non? Máis alá do xeográfico. Volvendo xa a nosa terra, aquí, por exemplo, hai unha cousa que eu vin na tua tese, que non a verdade que non coñecía esta información. Alfredo Brañas tiña unha visión das comarcas bastante peculiar, tamén en torno ao feito comarcal. Non sei se nos poderías explicar un pouco brevemente esta visión de Brañas. Ben, pois en relación co que dixen, o que estuvemos comentando, o nacionalismo galego, Alfredo Brañas pode ser considerado como ese primeiro intelectual vinculado ao que sería o regionalismo daquelas, o regionalismo galego, que xa comezou a falar deste intento de organizar Galicia dun xeito distinto a aquel que había de concellos e provincias, non? El funda, digamos, uns primeiros estudos que buscan instaurar en Galicia outras unidades político-administrativas. É certo que el falaba de determinados niveis, non? Falaba de circunscripcións, de subgobernos, tamén falaba de municipios, non semellantes aos do Estado-nación español, senón distintos. É certo que non mencionaba o termo comarca. El realmente non expresaba o termo comarca. Sin embargo, podemos pensar que eses municipios que el defendía para Galicia si tiñan unha escala comarcal. Porque
falaba en torno a unhas 80 unidades de concellos, das que di cales son, e podemos pensar que esas 80 unidades fronte ás máis de 300 que temos na actualidade concellos, que xa eran daquela os que había tamén, podemos falar entón duns concellos un pouco de escala comarcal. Ese é un pouco a idea. Se ven, en ningún caso, pois, chegou a debuxar, digamos, os límites destes concellos que nos fixeran falar dun mapa realmente comarcal. Así mesmo, tampouco os seus concellos, as súas 80 unidades municipais, chegaban a abranguer o conxunto do territorio de Galicia. E, por tanto, digamos que non daban un mapa real de como estaba o territorio, ou como sería para él esa organización ideal do territorio de Galicia, non? Le daban moitísimos espazos baleiros que bueno, pois deixaba tamén pois un pouquiño un mapa carente, non? Sí, porque realmente pasaron moitos anos, ti dixéchelo antes de pasada, que pasaron moitos anos ata que houbo unha proposta de comarcas que abranguese todo o territorio galego. Incluso no primeiro terzo do século XX, que o tema das comarcas pois tamén estivo bastante presente pois por exemplo, entre os membros das Irmandades da Fala, despois nos políticos da Segunda República, véxase Castelao, Vicente Risco, Ramón Otero Pedrallo, que tivo moito que dicir sobre a xeografía. A que crees que se debe que non houbese unha proposta comarcal íntegra como si había en Cataluña? No caso galego, que impedía que houbese algo así? Pois tamén unha pregunta moi interesante. Por que nós non tiñamos un mapa comarcal? Falábamos de comarcas, pero non había o mapa. En Cataluña sí había o mapa. Pois a resposta resúmese moi facilmente en que non se sabía cales debían ser as comarcas, non? Os estudos máis avanzados nesas primeiras décadas do século pasado, do século XX, viñan desde o nacionalismo galego, non? Sin embargo, había unha cuestión que é a seguinte. Estes teóricos, en particular, como tú ben nomeaches, a figura de Ramón Otero Pedrallo, que foi o xeógrafo por excelencia do nacionalismo galego e o que máis traballou en materia comarcal dentro do nacionalismo galego, e Otero Pedrallo, eu creo que tiña na súa cabeza, creo non, el tiña na súa cabeza o mapa de partidos xudiciais. Tiña na súa cabeza o mapa de partidos xudiciais e se facía o mapa de comarcas iba a ver que coincidían en gran medida as comarcas de Galicia cos partidos xudiciais, pero porque el xa tiña ese mapa xudicial na cabeza, non? E tamén debemos decir que xa os partidos xudiciais levaban funcionando 100 anos nese momento, aproximadamente. Entón, digamos que se foi creando tamén, foronse reforzando xa non só con cartografía, senón que as súas cabeceiras xudiciais foronse reforzando, foron asumindo servicios, foronse asumindo pois as escolas, os centros de saúde, a notaría, a abogacía, digamos que puntos máis especializados que recollían a toda esa xente da comarca, non? Entonces tamén se foron reforzando. Entón, volvendo ao que estaba dicindo, Otero Pedrallo eu creo que non quería plasmar o mapa por non mostrar un mapa resultante que fose semellante ao de partidos xudiciais, porque o que iba a expresar con ese mapa é que ao final era unha división que non se diferenciaba da do Estado-Nación español, non? Como dixen antes, os nacionalismos buscan unhas divisións propias e diferentes das de outros, non? Das do veciño. E ao final, sí, eles falaban de comarcas, pero que había unha división de escala comarcal, que era o partido xudicial que xa estaba funcionando, e ao final, se o nacionalismo galego presentaba un mapa semellante, iba a estar presentando un mapa igual que o do Estado-Nación español, e eso non o querían, non? Non querían validar, digamos, os partidos xudiciais, que foron un triunfo, porque a vista está, non? Que aínda seguen vixentes hoxe en día, que tiveron moi poucas variacións, moi poucas cabeceiras xudiciais cambiaron nestes 200 anos, entón quere dicir que algún éxito tiveron, non? Digamos que eles non querían validar esa estrutura, por moi foránea que fose. Correcto, esa é a conclusión, non quería. Entonces, de todos os xeitos, o que fixo Otero Pedrallo, sobre todo neses primeiros anos nos que xa presentaron as das obras máis xeográficas, pois a Guía de Galicia, a Síntese xeográfica de Galicia, Paisaxes e problemas xeográficos de Galicia, non? O que fai é falar de comarcas
pero reduce a escala. Intenta buscar o que eles falan de comarcas naturais. Reducen a escala, buscan uns ámbitos máis pequeniños, máis coincidentes co pequeno val, penso que se fala do Val de Bea, dos vales dos ríos pequeniños, bueno, tamén hai unha mestura de termos, fala de comarca, de bisbarra, de terra, de país, de val, de cunca, e ao final tamén o que fai un pouco unha confusión, porque emprega estes termos indistintamente, sabes? Quero dicir, ao mellor fala das parroquias e di que é unha comarca, ou fala dos concellos e di que son terras. É moi difícil discernir o que Otero Pedrallo quería presentar. Mais que nada porque, como dixemos, Otero Pedrallo nunca chegou a ilustrar o mapa de Galicia en comarcas, nin facer unha listaxe sistemática das comarcas de Galicia. Ten un pequeniño intento na segunda edición da Guía de Galicia, nos anos 90. Na segunda edición da Guía de Galicia, que é unha das súas obras xeográficas por excelencia, introduce unha novidade respecto á edición anterior, que é que intenta facer unha pequeniña listaxe sistemática das comarcas de Galicia. É dicir, as comarcas de Galicia son, pois de maneira clara intenta formulalas. É complexo, porque logo volve aí a confundir cuestións, fala de comarcas dentro de comarcas, fala de subcomarcas, pero di que son independentes, é todo un pouco caótico. Realmente ilustrar o que Otero Pedrallo quería poñer cando falaba de comarcas é moi caótico. E paralelo a Otero Pedrallo, non se me quere esquecer, desenvolveu os seus traballos desde fora de Galicia outro, podemos decir tamén xeógrafo, ainda que non o era, que era Juan Dantín Cereceda. E Dantín Cereceda tamén traballa o tema comarcal, o das comarcas naturais, comarcas naturais non como vinculadas ao medio físico, ainda que si mantiñan un forte vínculo, senón eles entendían as comarcas naturais como o que era natural do país. É dicir, nacen, como que as comarcas estaban aí, eles como xeógrafos só as tiñan que descubrir, non? Non inventaran, é como algo natural do país. Fronte ao artificial, que decían que eran os concellos e as provincias, non? A comarca era o natural, o propio, o correcto. Aí están, desde sempre, vamos a descubrir cales son, non? E Juan Dantín Cereceda tamén intenta facer estudos sistemáticos das comarcas, pero pasa o mesmo que Otero. Non chegan a crear un mapa de escala comarcal, non chegan a facer un mapa que cubra toda Galicia. Dantín creo que tamén en torno a unhas 40-50 comarcas, que é un número bastante parecido ao actual, pero se vas a ver esas cartografías, intentas facer unha cartografía do que les falan, verás que está prácticamente toda Galicia descoberta de comarcas, porque ao final o que fan moitas veces é facer comarcas de escala municipal, que bueno, nos permiten ver realmente un espazo comarcal. Claro. Supoño que moitas veces tamén describían aquilo que mellor coñecían, non? O cal, por unha parte, é lóxico, porque non vas describir algo que non coñeces, pero a mellor nesa dicotomía de describir o que mellor coñeces, pois hai zonas de Galicia que quedan descubertas, non? Tamén, que falaches antes de Otero Pedrallo, el tivo algún discípulo que tamén me gustaría citalo, como Antón Fraguas, non? Ou Francisco Río Barja, que tamén os citas na túa tese, que ao longo, bueno, na época da ditadura franquista tamén desenvolveron algúns estudos sobre a xeografía, non? Cales foron as súas contribucións máis salientables? Sí, pero antes co que dixeches, o de que describían os territorios que máis coñecían, é totalmente certo, Borxa. Se vas a intentar ver os mapas que eu reconstruín de Otero Pedrallo cando fala das súas comarcas, verás que en torno á parte occidental da provincia de Ourense, que é de onde era Otero Pedrallo, aí están o grosso de todas as comarcas. Aí prácticamente todos os pequenos vales teñen a súa comarca. O Val de Avión, o Val do Avia, o Val do Barbantiño, o Val de Melón, todos os concellos, hasta pequenas parroquias teñen case a súa comarca. En parte era eso, porque era a terra que el coñecía, que el quería e que el sentía, non? E se te afastabas, canto máis te afastases dese epicentro en Ourense, máis descoñecidas eran as comarcas, non? O que el entendía por comarcas. E ben, sobre o que me preguntas, sí, Antón Fraguas ou Francisco Río Barja poden ser considerados un pouco os discípulos ou os continuadores da obra de Otero Pedrallo. E de feito, ambos os dous
aportan algo máis ás comarcas. En particular, Fraguas, na súa xeografía de Galicia, nos anos 50 do século pasado, o que fai é profundizar nesa listaxe sistemática que xa Otero Pedrallo había elaborado antes, non? Cando falei dese intento de listaxe de comarcas na segunda edición da Guía de Galicia, Fraguas o que fai na súa xeografía de Galicia é intentar profundizar nesa listaxe. E ao final, non recordo exactamente, creo que lle acaban saindo unhas 70 comarcas que aí sí empezan a cubrir xa un pouquiño máis o conxunto do país. En calquer caso, non achega os límites, siguen quedando partes de Galicia baleiras de comarcas, pero xa se vai aproximando un pouquiño máis. E Río Barja, Francisco Río Barja, que, por certo, presentou a que se pode considerar como unha das primeiras monografías comarcais, a súa tese, no? Na que describe a Terra Chá, el é o xeógrafo da Terra Chá, e fai unha descripción xeográfica da súa comarca. Non? Achega o que é un esquema do que se debe estudiar na comarca. É dicir, que temas hai que cubrir a hora de estudar cada comarca, porque Río Barja cría que o xeito de debuxar o mapa de comarcas de Galicia era estudar primeiro cada comarca. É dicir, que cada xeógrafo estudiase un pouco a súa comarca. E logo a suma de todas esas monografías comarcais nos revelaría o mapa de comarcas de Galicia. Algo así como un traballo colaborativo entre diferentes expertos ou xeógrafos que cada un fixese a súa achega desde a súa terra, non? De algunha maneira. Efectivamente, un pouquiño así. De feito, este é un dato bastante descoñecido, pero Otero Pedrallo, a parte de Río Barja, tivo outras dúas discípulas, se poden decir, non? Que dirixiu as teses, que non son logo xeógrafas que se asentasen na universidade. Unha é Rosario Castells, que describiu a súa comarca, que era a Terra do Bolo, e outra é Blanca Prieto, que descubriu a súa comarca, que era o Baixo Miño. Por lo tanto, mira, xa temos aí un pequeno xerme de que poderían ser tres comarcas. Tres comarcas que, por certo, deixame decirche unha cousa, coinciden prácticamente co partido xudicial. Aquí xa tiñamos o que ao final era inevitable, que a comarca coincidise co partido xudicial. É un pouco que foi antes, o ovo ou a galiña, non? Pois aquí é un pouco semellante. Sí, sí. Todo isto, estes estudos, tamén moitos estudos de Otero Pedrallo desenvolvéronse na época do franquismo, que Otero Pedrallo, se non recordo mal, era catedrático na Facultade de Xeografía en Santiago, non? Pero nun momento dado pois deixa a súa cátedra e digamos que empeza a ver outra liña de investigación sobre o tema comarcal. Isto tamén coincide coa recuperación da democracia, o estatus de autonomía de Galiza, a aprobación do estatuto que recoñece as comarcas como entidades locais propias. Cal foi esa nova liña que xa desde un pouquiño antes de que se aprobase o estatuto se implementou desde os círculos académicos, máis que nada? Ben, tamén unha pregunta moi interesante, porque ao final os avatares políticos e académicos tiveron a súa influencia absoluta nos estudos comarcais. Non? Otero Pedrallo foi o primeiro catedrático de xeografía en Galicia, aquí na Universidade de Santiago. O que pasa que ele accedeu á cátedra, porque foi un dos represaliados políticos, non? No franquismo, accedeu á cátedra cando xa era moi maior e digamos que estivo moi pouquiños anos. E de algún xeito non conseguiu crear unha escola que traballase pois a xeografía en Galicia, non? Como outras disciplinas xa foron creando, socórreseme a economía ou a socioloxía, por exemplo, non? En particular a economía. Digamos que quen pasou a ocupar a cátedra daquelas aquí en Santiago foron dúas xeógrafas externas, non eran galegas, viñan de fora, e digamos que cultivaron unha xeografía bastante españolista, non? Digamos, aínda así isto non as retivo a traballar no que serían a división comarcal de Galicia. O que pasa é que lle deron outra volta. Xa non era esa comarca natural
das que falaba Otero Pedrallo ou Antón Fraguas ou Río Barja. É dicir, esas comarcas nas que está organizado o país e debemos saber cales son. A nosa división propia, non. Eran máis uns estudos case que estadísticos, eran uns estudos máis funcionais, máis realmente sin cuestionar a organización imperante en concellos e provincias. Non había ese cuestionamento, non? E digamos que estas comarcas funcionais, ao final, pois tamén, inevitablemente, se parecían aos partidos xudiciais. Pero é certo que tamén é devedor destas primeiras décadas destas dúas xeógrafas aquí no Departamento de Xeografía de traballar ou de traballar o tema comarcal e de achegar polo menos un mapa propiamente comarcal que ahora sí, pois cos seus defectos ou non, chegaba a cubrir o conxunto de Galicia. Elas, sobre todo, o que buscaban, eran comarcas funcionais, pero dabanlle moitísima importancia a aqueles lugares, a aquelas cabeceiras que eran centro de mercado e de feira, de mercados e feiras periódicas, non? E identificando eses centros, chegaban a debuxar o mapa de comarcas, é dicir, que parroquias pivotan sobre cada núcleo, non? Era un pouco... había un pouco de controversia, non? Quer decir, non cuestionaba a nosa a división do Estado español en municipios e provincias, pero logo tamén achegamos outras divisións propias, que son as comarcas, que encima non respetamos, porque nin respetaban os límites municipais, partían concellos, que é tamén un pouco, pois, curioso, non? Sí, ademais, xa parece que por fin hai como unha especie de estudo orgánico ou estudo completo de todo o territorio galego a nivel comarcal, pero igualmente recordo que falabas tamén na tese de que había áreas de indiferenza, creo que lle chamaban, non? Que eran como áreas coincidentes onde había dous puntos, dúas cidades, dúas vilas onde exercían a súa influencia, non? Entón, tamén nese aspecto, nese punto era un pouco controvertida a partición comarcal, non? Sí, sí. De feito, eu creo que estes autores mesmo chegaban a formular que o que eles presentaban era unha chega que non era un mapa perfecto, porque ao final era moi difícil. Hai parroquias, concellos que pivotan entre distintas cabeceiras, non? Desde o punto de vista natural, ao mellor, quer decir, natural non, máis físico do territorio, podemos identificar comarcas a distintos niveis, non? Que circunscribimos a hora de debuxar unha comarca? O pequeniño val ou o val máis grande no que aparece recollido, non? Ou as parroquias. Esta que pivota entre estes dous núcleos, non? Entre Monterroso e Melide. A donde a circunscribimos, non? Quero dicir, claro que hai moitísimos territorios de indiferenza e os propios criterios son complexos, non? A hora de ver cales empregar a hora de debuxar o mapa comarcal de Galicia. E eso, nunca vamos ter un mapa perfecto. Nunca vamos ter un mapa perfecto. Esa é un pouco tamén a idea. E a idea é tamén un pouco igual a beleza do asunto, non? Que non haxa unha maneira científica 100% validable, non? Por dicilo de algunha maneira. Correcto. Chegamos así xa á década dos anos 90, que foi a idade de ouro, podemos dicir, do tema comarcal, na nosa terra, polo menos. Para quen non o saiba, poño un pouquiño de contexto, que cando Manuel Fraga gañou as súas primeiras eleccións para presidente da Xunta, levaba como promesa electoral formar unhas comarcas, non? Aprobar unhas comarcas oficiais, desenvolver un plano de comarcalización oficial. Para iso creou o que se chamou o Gabinete de Desenvolvemento e Planificación Territorial, que era unha equipa de persoas, de xeógrafos fundamentalmente, que ian investigar cales eran as mellores comarcas, etc. Igualmente, este proceso tivo moita controversia por moitos motivos. Non sei se nos poderías explicar un pouquiño ti cales foron eses motivos bon, tamén dicir que foi un fracaso, porque a vista está, non? Que non triunfou, porque a día de hoxe pouca xente fala das comarcas oficiais. Por que fracasou este plano? Sí, no, presentaches moi ben o tema. Podemos decir que a década dos 90 do século pasado é a década de ouro do debate comarcal. E cando máis se falou sobre comarcas e canto máis intentos se fixo por
desde o poder político por oficializar un mapa, e que de final o oficializaron. Para que vexas ese descalabro no tempo, non, estes debates en Cataluña tiveronse a principios do século, nos tivémoslo a finais. Foi un proxecto fracasado ao final porque nin eles mesmos sabían o que querían. E explícome. Se nos imos ao programa electoral do Partido Popular, co que Fraga gaña as eleccións no 89, asume a presidencia no 90, eles falaban de instaurar as comarcas como entes locais, con competencias, como unha especie de administración que socorrese e auxiliase aos concellos ali onde non chegaban. Un pouco un papel semellante ao que teñen as deputacións provinciais. Pero non había duda, querían entes locais. Querían reformular o mapa administrativo de Galicia. Que pasa? Xa pouquiño de gañar as eleccións, isto podémolo ver xa no propio debate parlamentario, que tamén, pois, bueno, foi unha parte da miña tese que tamén analizamos, houbo dous personaxes que quero nomear, que son Francisco Cacharro e Manuel Baltar, os todopoderosos presidentes das deputacións de Lugo e Ourense, que dixeron que non. Por certo, do mesmo partido político gobernante en Galicia, que non. E por que non? Porque vían que crear comarcas como entes locais con competencias iba a ir en detrimento dos seus propios poderes e das súas propias competencias. E eles non querían perder ningún ápice das súas competencias. Claro, era unha loita de poderes, digamos, non? Totalmente, dentro do propio partido político. Entón, o que fixo o Partido Popular desde a Xunta de Galicia foi reformular o proxecto comarcal. E foi cando empezaron a falar das comarcas como ámbitos da administración, como ámbitos de coordinación administrativa. Non se sabía moi ben o que, pero o que buscaban é que era unha escala comarcal se fixese algún tipo de planificación, de ordenación do territorio, que coordinase os distintos departamentos da Xunta e tamén os distintos niveis político-administrativos. É dicir, que concellos, deputacións e consellerías se coordinasen aí. Eso tamén foi un fracaso porque ao final cada consellería iba por o seu lado co seu presuposto, cada deputación iba por o seu lado e cada concello iba por o seu lado. Outro fracaso. Entón o proxecto reformulase por terceira vez, podemos dicir, que cando se empeza a falar de comarcas para o desenvolvemento local. É dicir, isto coincide con cartos que estaban chegando desde a Unión Europea para fomentar o desenvolvemento local e o desenvolvemento rural, non, para desenvolver proxectos, e vese que a comarca pode ser un ámbito axeitado á hora de administrar todos eses recursos que eran moitísimos, non? Que pasa? Aquí temos xa o que pode ser un inicio de loita entre consellerías, por así decirlo, non? As comarcas dependían, o proxecto comarcal, capitaneado por Andrés Precedo, que era un xeógrafo desta universidade, dependían de presidencia. Economía non quería perder todo economía, logo que foi medio rural, que logo pasou medio rural, non querían deixar de xestionar todos estes cartos. E o que fixeron foi crear unha estructura paralela á hora de xestionar estes cartos. Resultado, que había comarcas que xestionaban fondos europeos de desenvolvemento rural e había outras que non. Que facían outros traballos totalmente distintos. Duplicidades, podemos dicir, non? Totalmente. Outro motivo do fracaso do proxecto, aparte desta reformulación constante, porque non sabían o que querían, tivo que ver co complexo organismo que crearon. É dicir, crearon toda unha estructura tecnocrática sen ningún tipo de legitimidade democrática, porque aí non, esa xente que estaba nas fundacións comarcais non eran elexidas nin polos concellos, nin polo voto popular, eran xente, pois, un pouco postas a dedo. E iso foi un fracaso, non? A parte de que as fundacións comarcais non chegaron a cubrir toda Galicia, foron só 34 das 53 comarcas que se aprobaron. E logo a propia estructura tamén era moi complexa. Falábase de multitude de órganos, falábase dunha comisión de comarcalización, falábase de unidades técnicas comarcais a escala provincial, falábase de consellos comarcais. En calquer caso, estes consellos comarcais ou estas unidades técnicas comarcais nunca chegaron a funcionar. O único que funcionou foron as fundacións, algunhas que xestionaron presupostos europeos e ainda desenvolveron un traballo meridianamente, outras non. Os centros comarcais, que foron estes grandes mausoleos, estes grandes edificios que se levantaron con esa visión casi, non sei,
esplendórica de que grandes somos e que ao final que foron unha lapidación de recursos económicos para un proxecto carente de recursos económicos. Eses recursos poderonse destinar a moitísimas outras cousas, non? Eses edificios casi inaccesibles fora das cabeceiras comarcais, en fin, unha visión un pouco sesgada do que debería ser. Fundacións, centros comarcais, e logo, na cúspide da pirámide, estaban dúas estructuras, unha xa non me achestí, que era o gabinete comarcal, e outra era unha sociedade comarcal. En calquer caso, ambas as dúas capitaneadas por Precedo, moi polémicas no sentido de que a sociedade era un pouco, funcionaba case como unha empresa privada dentro da administración pública, e o gabinete sí que xa era dependente da administración pública, non? E un pouco a crítica política era, parece que o que non é moi legal o vamos metendo pola sociedade e o que non metémolo polo gabinete. Era todo un pouco complexo, había un solapamento de funcións, había órganos que nunca chegaron a funcionar, en fin. A todo isto, o proxecto era piloto. Todo isto empeza a funcionar desde a chegada de Fraga ao goberno nos anos 90 e ata o 96 non se aproba a lei comarcal que dá amparo xurídico a toda esta estructura. Funcionaban, por así decirlo un pouco, á marxe da lei. En fin, o proxecto estaba destinado ao fracaso. Non había máis. Sí, porque ademais era unha xestión opaca, non? Como ti dicías, que iso tamén pois deulle a oposición no Parlamento, non? Para criticar este proceso que ao final era un proceso vencellado a un partido, o partido que estaba gobernando, e iso, pois, a oposición nese sentido, pois, viñalle tamén moi ben, non? Para criticar, pois, todo iso que xa comentaches. Despois hai outro tema que citas na tua tese, que recolles testemuños... Sí, Unha dime, cousa dime. en relación coa posición que dis, Borxa, sí, tanto o BNG como o Partido Socialista de Galicia criticaron esta estrutura desde os seus inicios. E unha cuestión que se achacaba era un pouco, había aí un pouco de conflicto, non? O BNG, que é un partido nacionalista galego, defendía a organización de Galicia en comarcas. Sin embargo, non apoiaba os proxectos comarcais que estaba desenvolvendo o Partido Popular, non? E o Partido Popular excusábase nesa cuestión, non? Como un partido como a vos que defendese as comarcas votades en contra das comarcas. Pero o BNG excusábase, nos buscamos unha organización de Galicia en comarcas, é dicir, defendemos as comarcas, pero non estas comarcas. Defendemos as comarcas como ámbito de organización territorial de Galicia, non como estes chiringuitos que se están creando, non? Era un pouco o debate que había. Non era tanto o feito de que houvese comarcas, era máis ben o tema de esas comarcas de que estaban feitas un pouco a medida, non? Por dicirlo de algunha maneira. Correcto. Na tua tese... Todas esas estructuras que se crearon, as fundacións, os centros, as sociedades... Sí, porque non é soamente as comarcas sobre o mapa, era toda esa estrutura mastodóntica, non? Que foi unha lapidación de cartos. Na tua tese, ademais, recolles testemuños de persoas anónimas, iso sí, non citas nome e apelido, pero de persoas xerentes comarcais que estiveron involucrados directamente neste proxecto comarcal, que desenvolveron o seu labor, e algúns deles pois non teñen palabras moi amables sobre como foi este proceso. Recordo que había por exemplo, que dicía que este era un experimento con gasosa da Xunta de Galicia. Outro creo que dicía tamén que o seu labor era o de paracaidistas sen capacidade de xestión. Desde o punto de vista analizando fríamente, ti que valoración faz deste tipo de declaracións? Porque se iso din persoas que estiveron involucradas directamente, é que algo non se debeu facer ben, non? Sí, ao final na miña tese tamén desenvolvemos entrevistas e o que intentamos é chegar a todas aquelas persoas que foron xerentes nunha fundación comarcal, porque ao final pois foron persoas que viviron o proxecto e os seus avatares, para ben e para mal. E moitas destas entrevistas foron moi reveladoras, porque ao final, aínda que moitos exxerentes tiñan vínculos co partido no goberno, eso era innegable, ao final, en perspectiva, tamén moitos son capaces de analizar e dicir realmente que o proxecto vían que era un proxecto sen salidas, que non había contido, non? Quer decir, moitos xerentes falaban de que se vían neses megacentros comarcais que se construían
Ali sós, estaba el só. Nalgúns períodos había alguén en recepción, pero logo era un mega edificio onde estaba el só. El só e cun presuposto destinado a manter o edificio. É dicir, non tiña cartos para desenvolver proxectos de desenvolvemento local, rural, comarcal, como lle queiras chamar. Algúnha excepción foi estas fundacións que dixen antes que puideron xestionar fondos europeos, pero é que a gran maioría non os xestionaron. Por tanto, é que os seus traballos non tiñan unha solidez, porque non había un orzamento detrás que os respaldase. Así mesmo, non tiñan capacidade de decisión, quero decir, porque as decisións das fundacións tomábanse nun padroado que significativamente estaba sempre presidido ou formaba parte de cada padroado, a parte dos concellos e da Deputación Provincial, tamén algunha consellería estaba chamada a funcionar, ainda que moitas veces non iban, do propio Precedo, de Andrés Precedo, que era o director do Gabinete Comarcal e da Sociedade Comarcal, o que tamén nos fai ver esta estructura tan xerárquica, todo ten que pasar pola mesma persoa, non? O sea, moi personalista, non? Podíamos dicir. Tú pensa que se o órgano de funcionamento das comarcas, que eran as fundacións comarcais, porque os consellos non chegaron a funcionar, eran as fundacións comarcais as que funcionaban de facto. E tú pensa que vas crear 53 fundacións, que ao final non se crearon a todas, pero cada vez que vai haber unha reunión, vai ir a mesma persoa a presidir todos os consellos. Cada vez que haxa unha reunión, esa persoa que ten que coller un avión para ir de Ribadeo a Tui para estar en todos os consellos. Eso non pode funcionar. Non é posible a omnipresencia de momento. Era unha estrutura totalmente personalista desta persona, pois que era Andrés Precedo. Sí, sí. Que tamén é outro punto que lle podemos achacar ao plano de comarcalización, non? Pois esa xerarquía, ese pasar todo polas mans xa non só de Precedo Ledo, tamén pois do conselleiro de presidencia, dos presidentes das deputacións, que de alguna maneira pois tamén o plano de comarcalización, esa superestrutura intentaba integralos, non? Aínda que fosen voces discordantes, intentaban integralos para ver se así vían que non perdían o seu poder igual, non? Tamén, no tema de planificación que acabas de nomear, buscábase que cada comarca tivera o seu plan comarcal. E chegaronse a aprobar uns 20, se non recordo mal, plans comarcais. É dicir, había fundacións que non tiñan nin plan comarcal. Pero aínda que os tuveran, e que non decían nada, o que se aprobaba era unha especie de libriños que editou a Xunta, pero que non planificaban nada. Non era un plan. Era un libro de lectura. Non era un plan. Non organizaba, nin ordenaba nada, nin planificaba nada. Quero dicir, era un proxecto. Era un material didáctico, educativo, igual, non? Mais de coñecer mellor o territorio galego, pero non como unha estrutura sólida para a xestión pública, que é o que se supón que debería ser, non? Efectivamente, quero dicir, realmente o proxecto estaba moi carente, moi baleiro por todos lados. Estaba case destinado ao fracaso desde o momento 1. Desde o momento no que se empezou a reformular na Xunta sen saber cara onde ir, foi o momento do fracaso, non había solidez por ningún lado. E o caso foi... Sí. O partido no goberno, o Partido Popular, deuse conta desto, pero eles non o mataron antes por non dar a razón de decir fracasamos nesto. Ao final, o proxecto retirouse, que en suprimiu a lei comarcal, isto tamén é unha cuestión interesante, non foi o bipartito cando chegou á Xunta. Foi o seguinte goberno, o primeiro goberno de Feijóo. El foi quen realmente suprimiu as leis comarcais. Que era do mesmo partido que as impulsou. Podemos decir que a nai pariu uno e a nai matou uno. Totalmente. Sí. Iso é algo que non se coñece moito, pero é certo, o bipartito deixounos en fondos, pero quen realmente suprimiu as leis, liquidou as fundacións comarcais, foi o Partido Popular no goberno de Feijóo. Sí. Ademais, outro sinal do fracaso desas comarcas oficiais foi que, tamén coincidindo, non, que se recuperou a autonomía para Galicia, pois a Xunta foi adquirindo unha serie de competencias transferidas por parte do Estado, entón hai novos ámbitos de xestión que requiren unha planificación comarcal, por dicilo de algunha maneira,
cada ámbito de xestión ten a súa propia partición. Entón non coinciden, por exemplo, as comarcas de desenvolvemento rural cos partidos xudiciais, nin cos ámbitos sanitarios dos PAC, non? Se atendemos a algunha cousa algo máis referido á sanidade. Pensas que isto xogou a favor ou en contra do asentamento das comarcas como espazos de xestión? Esta disparidade de criterios e toda esta, digamos, gañar non as competencias en todas estas cuestións. Sí, ao final, acabo de decir moi ben, cada administración aproba, oficialízase un mapa comarcal no ano 97 e logo ese mapa queda ignorado. Quere dicir, hasta pola propia administración autonómica que o oficializa, ignórase. Cada departamento ignora ese mapa, fai as súas propias demarcacións. Cando o ideal, o que estaría chamado a ser o ideal, sería ter un mapa comarcal e que todas as administracións se respetasen e se visen identificadas nese mapa. Ollo, que isto non quero decir que haxa que suprimir servizos, que moitas veces pensamos, bueno, é que a Consellería de Sanidade fai un mapa de cada PAC, non? Dos puntos de acceso continuado para os servizos sanitarios máis especializados de urxencia. E non, pode haber unha comarca con 2 ou 3 PACs. No, isto non quere dicir que en cada comarca debe haber un único instituto, un único PAC e un único xulgado. Non. O ámbito comarcal de planificación e de identificación social pode conter multitude de servizos aí. Pode haber distintos institutos, distintos PACs, simplemente se busca que sexa capaz esa comarca, aparte de haber un sentimento social detrás, que sexa capaz de desenvolver unha verdadeira planificación, porque eso é mellor para todos. Quero dicir, é un ámbito axeitado para planificar realmente a política e organizar e ordenar correctamente as pequeniñas partes nas que debe dividirse o conxunto de Galicia, non? Porque unha comarca non significa centralizar todo nun mesmo lugar, nunha capital, non ten por que haber unha capital única, non? Digamos que esa é unha das posibilidades que ofrece a comarca, non? De feito, hai varios concellos onde hai distintos núcleos que compiten aí coa cabeceira municipal e que tamén teñen multitude de servizos. Sí, sí. Non habría ese problema, non? Agora que xa pasou toda esta voráxine das comarcas que fracasaron e demais, e que xa levamos un cuarto, non? Un cuarto do século XXI, en que punto se atopan hoxe as comarcas? Tanto dun punto de vista académico, que é o que ti manexas no teu día a día, como tamén na práctica da xestión pública por parte das administracións. Ben, pois como creo que pasa sempre na vida, despois de todo este debate intenso que houbo, ahora o debate está un pouquiño máis desinflado. O que veo despois é un pouco un desinflamento, tamén por agotamento, non? Xa as comarcas estaban absolutamente monopolizadas por todo e que o se buscaba era descansar un pouco do debate comarcal. En calquer caso, eu creo que na actualidade o debate está resurdindo ou mantense vivo en dúas direccións, que me parecen moi acertadas, por certo. Por un lado, relacionando as comarcas co tema metropolitano. Ao final, unha área metropolitana non deixa de ser unha escala comarcal, son comarcas. As comarcas que se perfilaron en torno ás urbes da Coruña e Vigo non deixaban de coincidir coas áreas metropolitanas máis ou menos, non? E o tema metropolitano aí está. O tema da cuestión da área metropolitana de Vigo está moitas veces aí da actualidade, non? Por ese desencontro entre o goberno municipal e o goberno autonómico que, bueno, nos trae a colación a dificultade que atopan moitas destas unidades para botar a andar por cuestións políticas, non? E logo outro tema interesante que trae a colación as comarcas é o tema das fusións municipais, de reformular o mapa municipal que está moi atomizado e moi partillado, non? Os concellos de Galicia, é certo que dentro do contexto español, Galicia non presenta os peores indicadores do Estado, Castilla e León é un exemplo de realmente problemático, pero Galicia, ao final, moitos dos concellos galegos, especialmente do interior,
non son capaces nin sequera de prestar os servizos básicos aos seus contribuintes. Son auxiliados a día de hoxe polas deputacións en prácticamente todas as súas funcións. E realmente debemos pensar, son viables? Merece a pena seguir con esta administración municipal que é incapaz de seguir, pois, neste caso, un mandato constitucional de prestar os servizos básicos á poboación? Porque non teñen nin a capacidade económica nin a capacidade demográfica para xestionar as súas competencias. E ao mellor non, eu defendo firmemente que debemos avanzar cara a un modelo de concellos de escala comarcal. Chamalle concello comarcal, chamalle concello secas, chamalle comarca, chamalle bisbarra, chamalle distrito, chamalle como queiras, pero que a escala comarcal é axeitada para xestionar, para ser a administración que xestione os servizos básicos. Un, ten máis capacidade económica. Dous, ten máis contido demográfico. E tres, ten un ámbito máis axeitado, porque os límites municipais quedáronse obsoletos, pois en particular en torno ás áreas metropolitanas. A urbanización crece alén dos límites municipais e a escala comarcal podería recoller no seu conxunto toda esa urbanización dispersa que non deixa de formar parte da cidade central e que se debe planificar de maneira conxunta coa cidade central. Esta é a miña idea. Verías ben, por exemplo, pois falaches deses concellos comarcais, serías partidario, por exemplo, de manter unha mínima parcela de autogoberno, por exemplo, das parroquias ou de unidades máis pequenas dentro desa comarca? Sí, desde logo poderían funcionar, quizáis, pois, como, pois, a mellor nun nivel decisorio tamén, unha especie de ámbitos da escala subcomarcal, por debaixo das comarcas. Chámalle concellos, chámase parroquias, ao final en moitas parroquias, a parroquia a día de hoxe moitas veces quedou obsoleta. É certo que noutros lugares pois ten certa forza, mesmo os concellos, posiblemente deberá haber algo por debaixo da escala comarcal, de algo pois que recollese un pouco a vontade popular. Posiblemente para facer un modelo máis axeitado. En calquer caso, a comarca debería ser a que xestione as competencias e a que garanta que os servizos se prestan, que os servizos básicos chegan a todos lados. Sí, ademais falaches así moi veladamente do tema popular, porque penso que hai bastante oposición ás veces por parte da xente, dos cidadáns, da sociedade, un pouco porque pensan que iso pois vai, digamos, lastrar a súa capacidade de xestión directa, non? Perder un pouco a súa identidade local, os famosos localismos, non? Pensas que unha proposta así de concellos comarcais podería superar esa barreira da identidade local, porque ao fin e ao cabo tamén é verdade que hai unha cuestión sentimental que ao longo destes 200 anos xa que levan os concellos connosco, que hai moita xente que xa se identifica, despois de moito tempo, hai xente que se identifica co seu concello, máis que coa súa parroquia, quizáis. Entón, pensas que unha reducción dos concellos e ampliálos a unhas dimensións comarcais, pensas que contaría co visto e prace da xente xeral, da maioría social? Ben, hai moitas cousas aquí que son moi interesantes. O que acabas de apuntar é totalmente correcto. Aínda que nas súas orixes, pois a división municipal, tamén a provincial, se fixeron con matices impostos e case que artificiais, non debemos olvidar que levan funcionando case 200 anos. E que todo ese funcionamento no tempo, ao final, o tempo encárgase de asentalos, de consolidalos e de reforzalos. E iso é algo que hai que manter, ou polo menos entender, que están aí e levan funcionando moito tempo, que non é unha división que se creou onte e que se pode suprimir mañá, non. Que hai tamén uns sentimentos detrás. Pero eu creo que sí, que todo pode encaixar perfectamente, que pode haber un sentimento comarcal que acubille estes sentimentos locais. Chámalle de concello, de parroquia, de pequeno val, eu que sei, pois, o Val Miñor, que é? Que son 3 concellos que teñen aí un pequeno sentimento comarcal que podría funcionar dentro dunha comarca máis grande que sería a área metropolitana de Vigo. Quero dicir,
por suposto que esos sentimentos máis locais, máis próximos ao territorio, deben funcionar e respetarse nese ámbito comarcal que os acubille, non? E sí, eu sería polémico, claro que sí. E o saldo político da forza política que acometa estas reformas idóneas sería enorme. Posiblemente ninguén este disposto a facelas, non? Porque ao final implementar unha destas divisións de reorganización do territorio en comarcas, o partido que sexa, os alcaldes dos seus partidos vanse levantar en armas contra ele. Xa non só os do partido da oposición, que posiblemente tamén, senón que os do seu propio partido, porque ao final ningún alcalde quere perder as súas competencias nin os seus contidos. Sí, houve 2 fusións municipais, pero ese tampouco é o modelo. Ao final, o que debemos facer non é ir fusionando pequeniñas cousiñas por aí adiante sin xeito case, senón que pensar que organización do país queremos. Sería como case que facer unha tábula rasa e empezar de cero. Que queremos? Non? Cal é o ámbito axeitado? Que con isto tampouco estou legitimando o mapa comarcal actual, quero decir, eu creo que o ámbito comarcal é o axeitado, pero non estou legitimando o mapa comarcal actual. Posiblemente o mapa comarcal actual se debese modificar e revisar en moitos termos, non? Pois, en particular, houve unhas divisións que ao mellor non son as máis idóneas hoxe, ou máis que o argumento que acabo de dar, non? De que hai moitos concellos que non teñen capacidade económica e demográfica, igual hai moitas comarcas que a día de hoxe tampouco teñen esa capacidade. A terra de Caldelas ou a Baixa Limia son auténticos despoblados. A súa poboación vai en picado. Van chegar a poboación prácticamente nula. Quer decir, posiblemente moita da división comarcal actual xa non sexa o mellor a máis axeitada ou debese lle dar aí outro enfoque. De todos xeitos, eu, na miña tese, xa o dixen, eu non debuxei o mapa comarcal. Non debuxei cal sería o mapa comarcal para min, porque tamén che digo, non sei cal é, e 2, posiblemente o resultado fose moi semellante ao de partidos xudiciais. Máis que nada porque o que me pasou a min é como lle pasou a Andrés Precedo e como lle pasou a todos os que intentaron debuxar o mapa comarcal de Galicia, os partidos xudiciais están aí e veñen funcionando hai moito tempo e posiblemente todas esas divisións se parezan a eles. En calquer caso, aquí quen debe ter a importancia e debe ter o papel protagonista debe ser a xente. Que a xente decida cal debe ser ese modelo comarcal axeitado, ese modelo de organización territorial axeitado, a través de participación pública reais. Hai que facer, digamos, un novo plan comarcal parecido ao dos anos 90, pero máis contando máis coa opinión do pobo. E a poder ser tamén de todo o arco parlamentario, non? Non cinguir o plano pois ao partido que goberne nese momento, sexa o que sexa. Desde logo, o ideal sería ter un consenso político, unha participación pública e avanzar máis alá de levar as comarcas con obxecto de planificación, senón inserilas na organización territorial do país. Pois facemos este chamamento ás persoas que teñan capacidade para cometer este tipo de reformas, a ver se nos escoitan e se te escoitan a ti falar. Falas moi sabiamente, porque eu a verdade é que tamén opino mesmo. E a ver se nalgún momento próximamente vemos que se comezan a dar pasos, non? Que, como ti dicías, eses proxectos, esas 2 fusións municipais que houbo hai uns anos, que tampouco son un modelo a seguir, non? Porque ao final fai falta unha planificación xeral, non particular de 2 casos, non? Sí, son 2 exemplos que aí están, que se presentaron como unha panacea e os números tampouco axudaron a realmente consolidalas, non? Pero realmente sí, o modelo debe ser un modelo integral para o conxunto do territorio. Debe ser un debate profundo, sosegado, que teña en conta as percepcións populares, non? E non, pois, con oscurantismo, falar con 2 alcaldes, queda un de alcalde e o outro vense para outro cargo. Non. Isto debe ser un modelo realmente de solidez, de que abranga todo, de que sexa participativo. Ese é o modelo ideal, é iso que se debe.
Pois o gallase xa así, penso que xa por hoxe xa falamos bastante deste tema, a verdade é que nos explicaches moi ben todo o tema das comarcas dun punto de vista, pois iso, histórico, das orixes, o punto no que se atopan a día de hoxe, a verdade é que foi unha conversa moi interesante. Non me queda máis que agradecerche o teu tempo e a túa disposición para inaugurares este Mover os Marcos, este novo podcast. Moitas grazas pola túa participación e por compartir con todos os teus coñecementos. Nada, moitísimas grazas a ti novamente, Borxa, polo convite. Eu encantado de haber participado aquí. Pareceronme unhas preguntas moi acertadas, moi interesantes, que posiblemente inviten a reflexionar a moita xente, porque estou seguro que chegará a moita xente. E nada, como che dixen ao principio, sorte nesta nova andaina que a mereces e que seguro que vai ir moi ben. Moitas grazas. Seguimos falando e escoitándonos.